Hola amigos, muy buenas noches, bienvenidos a otra nueva edición de Abogado Responde. Estamos en el mes de mayo, saben que el mes de mayo, pues entre otras efemérides, se celebran el Día de las Letras Galegas, que bueno, pues este año está dedicado al grandísimo Carlos Casares. Bien, aquí obviamente como no es un programa de literatura, tampoco es que le vamos a dedicar pues, el mes, ni mucho menos, pero sí es verdad que de alguna forma a cómo funciona la literatura, el periodismo, que son dos palos de los cuales pues, fue un auténtico especialista, la persona a la que está dedicado el Día de las Letras Galegas, pues sí, a cómo funciona por dentro, sí se lo vamos a dedicar, ¿no? Un poco como buen programa dedicado a los consumidores que es el Abogado Responde. Y para eso, claro, escritor, periodista, pues tenemos a la persona perfecta, ya no en la comarca de Ferrol, sino en Galicia e incluso, pues, podría decir que en toda España. Se trata de una persona que tiene la insignia de oro de la ciudad, es un periodista muy brillante, un escritor más brillante aún, y bueno, pues que todos conocerán de inmediato, pues cuando lo vean. Se trata, pues, de Ramón Loureiro. Muy buenas noches, Ramón. Boas noites. Xa non sabía de quen estabas falando, pois ante todo, muchísimas gracias por estar aquí en Abogado Responde. Gracias a ti por invitarme. A Ramón, que, en fin, que tuvimos la oportunidad, la gran suerte de tenerlo aquí, pues el año pasado, justo cuando le habían dado el mayor premio que se puede conceder a un columnista, un escritor, que a su vez es periodista, como es, obviamente, el premio Julio Camba. Que bueno, creo, Ramón, si te parece, empezando por ahí, que ha tenido, digamos, que le han dado más valor, digamos, fuera de Galicia que en la propia comunidad autónoma, ¿no? El premio, es decir, está como mucho más considerado en los ambientes literarios y periodísticos de lo que es la capital de España, bueno, y Barcelona y demás que incluso aquí, lo cual nos dejas un poquito triste. Eu non sei se triste é o objetivo, pero, bueno, realmente iso é así, pero tamén é lógico. É lógico porque a figura de Camba está ainda tristemente moi pouco considerada en Galicia, cousa que me dá moitísima pena, como lle daba a Casares. Efectivamente, todos asociamos a figura, consciente ou inconscientemente, a figura de Camba aos grandes periódicos madrileños, a gran vida europea, e non tanto a Galicia, pero Camba era galego, era decididamente galego, ademais. Claro. Hablamos de una serie de galegos que han sido pues con una gran resonancia a nivel de España, a nivel incluso internacional, y por supuesto está Julio Camba, cuyo cuyo premio pues recibió Ramón Loureiro el año pasado. Pero bueno, con eso enlazamos con el propio Carlos Casares, que tenía un gran prestigio también fuera del ámbito de Galicia, un ámbito en el cual pues llegó a ser un poco todo, ¿no? Columnista de prestigio, además el mismo periódico en el cual trabaja Ramón, también escritor considerado, estuvo en la Real Academia Galega e incluso bueno, pues, tuvo la oportunidad de desplegar parte un poquito de sus conocimientos, de su forma de ver el mundo en el Consejo de Cultura Galega, ¿no? El cual fue brillantísimo presidente. Sí. Carlos era un gran amigo meu, como sabes. Quizás eu non sexa objetivo en algúns aspectos a falar de Carlos, pero eu creo que Carlos foi unha das figuras centrais do século XX en Galicia, e que Galicia non sería agora exactamente igual sin Casares. Estou firmemente convencido disso. Pero como digo moitas veces tamén, quizás falte a distancia suficiente para ver cal foi o verdadeiro legado de Casares, que non só era un legado literario, sino que tamén foi un legado político en moitos sentidos, o legado da tolerancia, do entendemento, de saber buscar aquelas cousas que teñen que unirnos a todos. Carlos estaba niso. Además, bueno, Carlos Casares y Ramón Loureiro protagonizarán pues que quizás pues, el acto de más renombre que va a haber no solamente en Ferrol, sino en Galicia, en homenaje al propio Carlos Casares, y que bueno, no es casual que efectivamente lo traigamos justo en este fin de semana a Ramón, porque precisamente mañana, si están escuchando este programa, pues viéndolo en su primera emisión, mañana mismo sábado por la mañana tendrá lugar ese acto, ¿no? En el Torrente Ballester a las 12 del mediodía, en el cual pues, se presentará el libro de Ramón Loureiro, que lleva por título pues Casares, ¿no? Sí, lo cual obviamente no es nada casual, ¿no? Es por Casares, porque precisamente poca gente le podría llamar así, Casares sin más, no hace falta ponerle adornos. Sí, en fin, se nos ocurriu ese título, creo que para a xente xa é Casares para sempre, non? Para non será Carlos, pero para a xente para sempre é Casares, e a min gustame recordalo así. E me fai ilusión que ese acto se faga aquí en Ferrol, un acto no que ademais ti tamén vas ter un papel moi importante, porque Carlos lle quería moito a Ferrol, e tiña un gran vínculo con Ferrol a través dos amigos entre os que estaba don Gonzalo Torrente, naturalmente. Por eso en el centro Torrente Ballester es el adecuado, por eso se ha luchado denodadamente, creo que no ha sido fácil de hecho el hacer el acto ahí, pero bueno, efectivamente Torrente Ballester, Carlos Casares, Ramón Loureiro,
El perfil, en fin, efectivamente, pues, en fin, la trayectoria fue diferente, pero un perfil muy parecido, ¿no? Personas, los tres, colaboradores habituales de medios, con profesión literaria, y profundamente los tres, me atrevería a decir, y eso hay que resaltarlo porque no es muy habitual, profundamente antisectarios. Quero pensar que sí, desde logo. Creo que, como dice San Antonio Molina, a cultura é o mellor que temos, e a cultura que nos permite entender que non temos a razón sempre, e que o que din aqueles que non teñen a razón vale tanto como o que pensamos nós. Dito isto, eu creo que son tres perfiles de todas maneiras claramente diferenciados. Eu tampouco quero compararme con eles, non? Pero Carlos era un escritor en lingua galega, un escritor sempre en lingua galega. Non é o caso de don Gonzalo Torrente, que non é un escritor en castelán, incluso o meu, que son basicamente un escritor en castelán tamén, non? Ainda que tamén teño obras en lingua galega. E despois as trayectorias personales pues, eran moi distintas. Don Gonzalo foi un señor que se dedicou ao ensino. Eu son un señor que ten unha vida, claro, en outro ámbito, moito máis, que non quero establecer paralelismos, Deus me libre, pero eu son un xornalista e son un señor que ademais son moi celoso da súa vida particular, non teño vocación de personaxe público. E Carlos si era decididamente un personaxe público que estaba inserido con moita forza na vida pública de Galicia, un señor que foi diputado, un señor que foi presidente do Consello da Cultura, que ademais dirixiu a editorial Galaxia en momentos nos que Galaxia era moito máis como editorial, etcétera, etcétera. Es curioso, Ramón, ahora que hablas de efectivamente el encendido, la defensa que ha tenido el idioma Carlos Casares, pero a pesar de ello, quizás el peaje de haber pasado por la política de forma activa, siendo diputado, y de forma pues también poco activa, aunque no tanto, con la presencia del Consejo de Cultura Gallega, le ha pasado un importante peaje, es decir, se puede decir, no sé, sin ánimo a lo mejor de ser demasiado atrevido, a que hay gente que jamás le perdonó que haya pues, pasado pues, por el Parlamento gallego y por ese cargo institucional. Sí, tristemente creo que sí. Quizás non sexa ainda o momento de falar deso, pero houbo sectores da sociedade galega ou quizás da política galega que non foron xenerosos con Carlos. Ele era xeneroso con Galicia, pero Galicia non sempre foi xenerosa con Carlos. Cando ademais Carlos era un señor, como dicía outro día Javier, o seu irmán, insistía neso, tamén estábamos ali no Liceo de Ourense, que el non era para nada un home de partido, non era un home de consignas, el pasou polo Parlamento, pero como diputado do PSOE, con Alfredo Conde, con Benxamín Casal, e con don Ramón Piñeiro, pero pasaron, Juan, non como diputados do propio partido, sino como diputados independentes. Creo que tes toda a razón, desgraciadamente é así. Hai moita xente que non perdona que un non pense como eles pensan, e a mí eso me parece terrible, me parece propio dunha sociedade moi pouco europea. Sí, de todas formas, su paso tampoco fue para nada anecdótico. Ellos estuvieron a principios de los años 80, inicio de la autonomía, y ellos fueron clave, por ejemplo, la famosa ley de normación lingüística del año 83, en los cuales pues, fue clave un poquito para la normalización del idioma, y ahí estuvieron como principales impulsores, de hecho estuvieron en la comisión que la redactó. Sí, claro. E fixeron un labor moi importante en ámbitos como do ensino, ámbitos como da cultura, non? Eu creo que o seu legado tamén do paso polo Parlamento está aí. Bueno, despois que un o queira ver ou que non o queira ver, pero efectivamente os galegos seguimos tendo un país difícil, no que é moi complicado. Sí, en fin, que che vou contar, non? Ramón efectivamente es periodista, es escritor, obviamente por su trabajo está de cerca el mundo de la política. ¿Cuál es tu opinión, Ramón, en el papel que tiene cada uno? Es decir, siempre se dice que el periodismo tiene un gran poder, se le llama pues, de muchas maneras, pero bueno, que el poder es indudable del mundo de la prensa. El mundo de la prensa, literatura, la política, podríamos un poquito establecer, digamos, quién influye más en quién, o uno es anecdótico, el otro... Eu creo, e non é unha frase miña, evidentemente, que todo o mundo coñece, que sin periodismo que non hai democracia. Estou absolutamente convencido de eso. E ademais estou máis convencido que nunca agora, cando, como me decía unha vez Iñaki Gabilondo, no tempo de internet, é máis necesario que nunca que haxa un periodismo de calidade. Eso é realmente así. Hasta que punto influe o
o xornalismo na política. Home, eu creo que o xornalismo ten un papel fundamental como elemento controlador do poder. Iso ten que estar aí, é dicir, o periodismo representa unha sociedade crítica. E hai que ser crítico con quen xestiona o diñeiro público, que é o diñeiro de todo, ¿no? Recordo que decíaste un día, creo que citando, perdón se a cita está mal, a Margaret Thatcher, que decía, no hai dinero público, hai dinero de todos. Entón, eso é verdadeiramente así. Si empezamos a verlo desa maneira, é dicir, mire, é que este diñeiro que están administrando estes señores, sexan da opción política que sexa, é un diñeiro que nos pertence a todos. Pois quizá iso vexamos dunha maneira distinta, entendamos máis o labor crítico. Despois, a literatura, bueno, pois iso é completamente distinto, é dicir, además eu iso o teño moi asumido. En España a literatura que pode gozar dun mínimo de estima é a literatura de entretemento, as cousas aí de pasarlo ben e tal. A literatura de verdade, non, a literatura de verdade en España sempre foi odiada e os libros sempre estiveron baixo sospeita, xa non digamos que non escribe, claro, non, iso é o peor do mundo, vamos, sí, bueno, vamos. Pero, por ejemplo, es verdad que Vargas Llosa, mucho antes de que tuviese ese paso por el mundo rosa, que no sé, en fin, que obviamente lo tiene ahora mismo, pero ya antes era una figura reconocida por todos. Sí. Quizá es la excepción, Mario Vargas Llosa. ¿Excepción en qué sentido? En el sentido de una persona reconocida, querida, apreciada y muy tenida en cuenta sus opiniones y gran escritor. Sí, a ver, Vargas Llosa, a quen eu só vin unha vez na miña vida, pero, bueno, vino máis veces, pero falei unha vez sola con ele. Pero, a ver, hai que entender tamén onde desenvolve a súa carreira política Vargas Llosa. Ele é un señor que sempre está en Europa, pero que cree nun determinado momento que pode cambiar o curso dos acontecementos no Perú, pero ele non gana as eleccións, precisamente, non? E, ademais, Vargas Llosa, tamén poderíamos recordar que tivo unha evolución ideolóxica, pois, un pouco tamén peculiar, claro, é dicir, el viña, non vou decir que do castrismo máis saliente, pero, bueno, simpatizou firmemente coa revolución cubana e cando se dá conta de decir, mire, pero é que ali hai, non só é que toda aquela xente viva moi mal, sino que ali hai presos políticos, hai presos de conciencia, hai periodistas que presos, hai escritores presos, pois xa pasaron moitos anos. Pero, se puede decir que a Vargas Llosa hay mucha más gente que lo conoce de sus columnas en determinados periódicos, sobre todo en dos de ámbito nacional muy potentes, más que su propia literatura, ¿o es exagerado? A ver, Mario Vargas Llosa é un escritor moi vendido, pero de todas maneiras os libros non os lee nadie. Esa é a verdade, o resto é un mito, eu non coñezo a nadie que lea un libro. Isto é unha broma, non? Pero casi, é dicir, non, xente non. Pero las cifras de ventas son moi buenas en España. ¿Se puede decir que la gente compra más libros de los que lee? Eu sí, eu compro demasiados libros sempre. Pero a ver, falando en serio, a venta de libros se está recuperando. Pero a venta do libro literario en España é moi pouca. Da igual o que digan os políticos, que tal, non. En España o núcleo de lectores de literatura é moi pequeno. Entón, non se pode confundir o lector do libro, o señor ou a señora que van á librería e mercan o libro e o leen e tal, non sei que, cos que poñen ali no Facebook. Noraboa, parabéns, mágoa non poder asistir. Non, esos non son lectores, esos son os pesados. Pero eso é outra cosa. Sí, eso non, pero os libros literarios se venden moi pouco. Hai fenómenos como de Javier Marías, que eu aprecio moito. Pero, a ver, eu sei o que vende realmente en España Javier Marías. Mucho menos lo que vende en Francia, Alemania e Inglaterra. Como moito menos. Javier Marías, hai libros de Javier Marías que a edición en alemán se venden 300.000 exemplares. Non vou decir aquí cantos venden en España porque me parece unha grosería, pero a xente botaría as mans á cabeza. É dicir,
Sí, Corazón tan Blanco, por ejemplo, es un caso claro de que se acaba de cumplir su aniversario. Sí, bueno, ademais aquí Alfaguara fixe unha cousa moi bonita, cunha caixa, un volumen... La edición alemana creo que ha vendido más que la española. Esa edición alemana non a coñezo, pero seguro que sí, infinitamente máis. Pero para que nos fagamos unha idea, no caso de Javier Marías, que é un escritor moi vendido, mira, sin ir ao caso de Javier Marías, é dicir, un libro literario extraordinariamente vendido en español en España, porque o mercado sudamericano, co que eu tive en algún contacto, que subiu moito as ventas de algún libro meu, en concreto das Galeras de Normandía. É distinto, porque o libro salía ali noutro formato máis modesto, e ali si existe o costume de ler a xente hasta no metro, no autobús. En Sudamérica se sigue consumindo moita literatura, non só libros de consumo, pero ao que iba. Si alguén conseguira vender 10.000 exemplares dun libro literario en España, sería unha cousa extraordinaria. Ainda que despois digan que se vende non sei que. 10.000 serían moitos libros. Bueno, eso apenas é a 10ª parte do que pode vender Belén Esteban. Eu recordo, a ver, non me gusta moito citalo, porque é un señor que creo que faleceu e non en circunstancias felices, pero non sei se tiras conta quen é, aquel famoso Coto Matamoros, que saía nos programas e tal. Creo que vive, Coto Matamoros? Ah, perdón. Pois me alegro de que viva. Bueno, pois él decía, non estou seguro, pero, en fin, perdón, pero decía él, non sei cuántos libros vendidos, decía él, quero salir en el programa de Sánchez Dragó. Eu decía con toda a razón do mundo, claro, é dicir, él vendía 10 veces máis que calquera escritor literario español. Es un ejemplo de escritor que se vendía moi bien a sí mismo. Él, personalmente. A ver, Sánchez Dragó, que por certo ten moitos vínculos con Neda en concreto, sí. Bueno, é un señor con quen a min me unía a amistade un gran amigo xa morto, Collo Chamorro de Aranzadi, o gran fotógrafo español do século XX, pero aínda así eu tiven con el un desencontro grande nos encontros de Berines, precisamente alrededor da figura de Carlos Casares. Entón tampouco probablemente agora xulgueu a Sánchez Dragó con objetividade, non? Pero lle desexo evidentemente o mellor, como eu lle desexo mellor a todo o mundo. Bien, Ramón, estamos hablando un poquito de cómo funciona la literatura, el periodismo. Vamos a ver, hay un fenómeno que siempre ha cuajado muy bien en España, que es el fenómeno del columnismo. Los grandes columnistas, al tipo, pues, por ejemplo, el propio Carlos Casares, se están perdiendo un poquito, digo, a todos niveles, nivel de prensa nacional, nivel de prensa autonómica. Ya no hay ese gran columnista que todo el mundo busca rápidamente en el periódico su columna, eso se está perdiendo. O columnismo literario, sí, que no que eu me encadraría tamén, ainda que sexa moi modestamente, e agora, nestes últimos anos, quizáis menos que nunca, pero eu non sei se é un columnismo moi buscado polo gran público, sabes? O que pasa non é un columnismo tan pegado á actualidade, pero é como o que eu digo sempre de Carlos de Casares, non? Que efectivamente non, pero de que fala? Digo, pues fala das cousas importantes, la de Carlos. Claro, fala das cousas importantes, fala da vellez, fala da tristeza, fala da morte, fala da vida, fala das cousas que de verdade afectan ao corazón humano, non? Eu creo que é moito máis lido o columnismo pegado á actualidade, o que nos diquen, pero claro, o columnismo pegado á actualidade, ainda que co paso do tempo sexa un testemunho, porque un documento é outra cousa, pero o columnismo que verdadeiramente sobrevive é o columnismo intemporal, que é algo que eu creo que debe buscar sempre un columnista, que a túa columna se poida ler exactamente igual dentro de 10 anos ou 20 que agora, que ademais internet permite que esas cousas revivan, e me parece moi importante. No caso de Carlos, ademais, eu creo que a mellor literatura de Carlos era a columna a marcha, a columna de La Voz de Galicia. Firmemente estou convencido. Igual que le pasaba, por ejemplo, al propio Francisco Umbral, que posiblemente, aunque tiene grandes obras literarias, quizás una de sus mejores expresiones estaba en su columna diario del periódico El Mundo. Sí, é moi difícil que un gran escritor sexa un gran columnista. Non hai moitos casos, non? Pero sí, eu tamén creo eso. Umbral era sobre todo
Umbral que, por certo, era un señor que non se parecía para nada á imaxe que daba en público. Non tiña nada que ver con eso. Era un home dunha ternura infinita. Sí, non, pero despois ese personaxe que el foi creando é que non direi eu que o devorou, porque de verdade a quen devorou o personaxe foi a Cela. Sí, que eso es lo que iba a comentar, quizá tenía algo de mimetismo con su grandísimo amigo, casi hermano, Camilo José Cela. Sí, ainda que despois escribiu esa biografía de Cela, que eu creo que non foi unha biografía generosa, non? Creo que merecía outra cousa, pero bueno, en fin, Umbral se tivo que enfrentar tamén a circunstancias terribles na súa vida persoal, sí. A perda dun fillo, eso ten que ser horrible, horrible. Claro, Cela que llegó a decir que los tres mejores escritores del siglo XX eran Umbral, Valle Inclán y él mismo. Eso non sabía, pero Cela era un escritor excepcional, insisto, o que pasa é que foi un escritor devorado por o seu propio personaxe. Carlos valoraba moito o primeiro Cela, e sobre todo o Cela de Viaje a la Alcarria. No meu caso, a miña opinión particular era outra, é dicir, a mí me interesa sobre todo o gran Cela, o da Mazurca, o de Madera de Boj, que o Cela máis decididamente moderno, casi folneriano, e que ademais deu lugar a unha anécdota que a mí me pasou con el, porque eu tive tamén un desencontro terrible con Cela, por unha circunstancia que non vale para contar na televisión, pero que, bueno, se puxo ali como se puxo, sí, se puxo como Cela ali e tal, non? Que pasa que dixe, bueno, don Camilo, eu que non lle repliquei, é dicir, a quen si repliquei nunha ocasión, e ademais aquí en Ferrol, foi a Saramago, pero como Saramago se habita sí tamén con a política. Bueno, Saramago xa non está entre nós, todo o respeto, bueno, din os portugueses, sobre todo Lobo Antunes, que foi un dos que quedaron sin o Nobel cando o Nobel se deu a Saramago, e que si é un escritor de primeirísima liña, non? Pois decía el, bueno, claro, onde estaba Saramago cando a revolución, se era tan comunista, onde estaba, pero eu non quero falar de Saramago porque non teño simpatía pola figura de Saramago, xa sei que esa simpatía tan xeralizada, entón eu non teño ningún. Sin embargo, aprecio, sobre todo entre gente que non lo ha leído, eso non o sei, pero sin embargo eu aprecio os seus libros, os libros máis literarios, os libros nos que reflexiona sobre a realidade me parecen insoportables, pero os libros máis literarios, e sobre todo Memorial do Convento é un gran libro, é o libro dun gran narrador. Saramago era un escritor importante, eu non direi que un dos grandes escritores portugueses, porque non era un dos grandes escritores portugueses, non foi, pero era un escritor moi importante, e co que me unía, por certo, a amizade é dicir, as dúas das persoas as que eu máis quero, máis quixen neste mundo, como o caso de Basilio Losada, e de Carlos, o caso de Carlos Casares, do que estábamos a falar tamén, eran grandes amigos de Saramago, grandes amigos, tiñan por el un afecto excepcional, e el por eles. E despois, por exemplo, Saramago falou moi ben de Torrente tamén, non? O situou á dereita de Cervantes, e eso, pois, verdadeiramente... De hecho, estuvo en su entierro. Sí, veu aquí, e veu, ademais, nese caso hai que decirlo, moi generosamente, porque naquel momento, é dicir, Saramago era unha gran figura mundial, unha figura mediática, extraordinaria, sí, e se lle pediu que viñera e aquí estivo, sí, eu penso que iso é unha cousa que hai que recoñecer, sí. Una cosa a la cual preocupa a nuestros televidentes, ¿no? Es el tránsito que se está produciendo, pues, del papel al digital. La administración pública, pues, ya, pues, a nivel interno ya lo está imponiendo, de alguna forma está
incentivando que lo hagan todo lo que es los ciudadanos. Y ese tránsito está produciendo también en la literatura, con los ebooks, en el periodismo, con los periódicos digitales. Ramón, que sabemos que es un gran aficionado a las nuevas tecnologías, me gustaría saber cómo está viendo esa transformación. Es decir, ¿los contenidos se están viendo influenciados por ese tránsito o simplemente es un cambio de formato y para nada tiene que ver con el consumo tanto del periodismo como de la literatura? Eu non sou unha persona nada supersticiosa, entón creo que a crenza de que unhas tecnoloxías, uns soportes neste caso, desplazan a outros é unha superstición moderna na que non creo. Son tipos de lectura distintas. O tipo de lectura que se fai... Sí, claro, evidentemente. O que pasa é que a lectura en papel é unha lectura máis profunda. Eu creo que alguna vez temos falado xa, non sei se aquí ou en algún outro lado, pero isto que decía o profesor Humberto Eco, decía, no, o libro en papel, o que nos lle chamamos o libro hoxe, o liber, que ten... se puede tocar, ¿no? Claro, sí, pero bueno, pero que non sempre foi así, porque os antigos volúminas eran envoltos en dous paus, se iba desenrollando un e enrollando outro e tal, non? Non sempre o libro foi como nos o concebimos. Pero o libro que temos hoxe, decía o profesor Humberto Eco, decía, es como la cuchara, es un invento inmejorable. Nunca habrá nada mejor que una cuchara para tomar la sopa. Ya puedes inventar lo que quieras. No, lo mejor es la cuchara. Pues para leer lo mejor es el libro. ¿Qué sucede? O que leemos no teléfono, na pantalla do teléfono, ou que leemos nun ordenador, pois é distinto, pero nos leva a unha lectura máis superficial. Entón, eu que creo que... A ver, nos estamos confundindo... Hai unha cousa que me parece perigoso, que hai moitísima xente que confunde o soporte, é dicir, o iPhone que leva no bolsillo, o teléfono que sexa, o confunde cunha fonte de información. Unha fonte de información, igual que o papel non é unha fonte de información, é un mecanismo para a comunicación. Ali aguanta co que lle boten, claro. Entón é importante saber que a tecnoloxía e para que sirve. Que se convivirán? Pois por suposto. Nunca se editaron tantos libros en papel como agora. Esa é a verdade. É dicir, a ver, ou isto creo que se decía que cando se acababan os periódicos en papel, creo que era no 2002, non? Pois estamos no 2017. Me parece que isto vai a ocurrir próximamente. Non sei, de hecho, ningún país han desaparecido. Pero, claro, é que por que vai desaparecer o libro? Por que vai desaparecer a prensa en papel? Quizás más que por hábitos, por costes, ¿no? Es mucho más económico pues la edición en digital que en papel. Sí, claro, para a comunicación sí, para a literatura non o sei. Porque ti vas ler a Dostoyevsky encendendo unha e outra vez un dispositivo. Eu creo que non. Ahora, o dispositivo electrónico nos abre posibilidades que o papel non nos ofrece. Por exemplo, para que é ideal, falando do libro en concreto, o dispositivo electrónico para a consulta? Por exemplo, para consultar un determinado, ou non fugaz, para unha búsqueda máis profunda nun determinado tipo de dicionario, que ademais nos pode incluir enlaces con outros. Para iso é magnífico. Agora, para ler unha novela é mellor o papel, entre outras cousas, porque se vai cansar menos a vista, porque a podes levar debaixo dun brazo e podes levar para un café. A prensa, eu que sei que será o futuro. No futuro non estaremos aquí. Eu, dentro de menos dun mes, cumplo 52 anos. O penso me parece mentira. Me parece absolutamente mentira. A veces estou dormindo e creo que cando vou despertar teño 30 anos menos, 30 kilos menos e que fago atletismo. E me desperto e cando me estou duchando e me vexo no espello non recoñezo aquel señor de aí. Nós non estaremos no futuro, entón eu que sei o que será futuro. O futuro non está escrito, pero probablemente o futuro tampouco se pareza moito ao que nos imaginamos. Agora, de algo estou absolutamente convencido, de que o escrito pervivirá. A escritura é unha das nosas conexións máis fiables coa eternidade.
calquera frase escrita nunha modestísima folla do papel que quede nun caixón, se ninguén a tira, estará cando nos non esteamos. Reflexionamos pouco sobre iso. Aunque se llegue en un futuro a lo mejor a digitalizar todos os libros. Non o creo. Non o creo, porque nos, entre as supersticións modernas nas que habitamos, nos dá por creer tamén que a memoria do soporte digital é infinita. Non é verdade, nin é infinita, ten costes, e nos vemos que na rede hai cousas que se están soportando porque as canles polas que circulan reciben tamén publicidade. Se non recibiran publicidade, é dicir, nós temos vemos Twitter constantemente. Eu non teño Twitter, que xo que me falta, pero é dicir, teño Facebook, teño Instagram. Alguén se parou a pensar algunha vez nas redes sociales que desapareceron xa e que xa foron sustituídas por outras? Parecía que aquel iba a ser eterno. Non, que vai ser eterno. Exactamente, no. sin ningún tipo de solución de continuidad. Non, desde o momento en que non xenera recursos. É o que pasa, por exemplo, coa fotografía, non? Eu creo que é importante distinguir moi ben a fotografía do que Joan Foncuberta chama a posfotografía, que ten algo que ver tamén con este concepto da posverdade. É dicir, que non deixa de ser unha mentira. É dicir, a foto que nós facemos dos nosos nenos é que pode estar mal enfocada, pode estar mal impresa, pero que temos entre as páxinas dun libro, non un testemunho, un documento. Nos fala do que foi un tempo pasado e perpetúa ese momento. Unha imaxe digital que podemos modificar 1000 veces non é un documento, é outra cousa, é un bon instrumento para a comunicación. Eso sí, estamos en non sei onde, tomamos un café cos amigos e subimos ao Facebook para que outros amigos saiban que estamos xuntos e nos acordamos deso. Pero esa mesma foto nos podemos pintar de verde, nos podemos poñer un sombreiro con calquera programa de tratamento de imaxe, son cousas distintas. Eu penso que sin renunciar ao que nos ofrece o século XXI, que eu tamén son un gran fan, como te dicías, do Acatí das novas tecnologías, debemos ter moi en conta aquilo que é permanente e que está chamado a sobrevivir, o verdadeiramente valioso. Que sigue estando en soporte papel. Non só en soporte papel, pero o soporte do papel é fundamental. Cuéntanos un poquito, estamos en la recta final del programa, cuéntanos, Ramón, un poquito en qué consistirá pues mañana el homenaje se le va a hacer a Carlos Casares en el Torrente Ballester a las 12 del mediodía. Bueno, pois é un acto no que nos vamos a acordar sobre todo de Carlos, lóxicamente, pero tamén nos vamos a acordar de don Gonzalo Torrente e da amizade entre os dous. E ali, ademais de nós, pois vai estar Javier, o irmán de Carlos, e o seu fillo maior, Jocan. Entón, eu animaría a toda a xente a que viñera hasta ali, que nos faga o favor de acompañarnos, porque creo que verdadeiramente vai ser un acto fermoso, e creo que Carlos Casares merece que esta cidade o recorde, porque el lle quería moito esta cidade. Realmente era así. Será, por supuesto, un homenaje a Carlos Casares, un homenaje a Torrente y, por supuesto, un homenaje al periodismo y a la literatura. Sí, tamén, o cal eu creo que é moi importante, non? Bueno, y de alguna forma el granito de arena que se va a poner, pues, desde los que forman parte del evento, pues, a esta Días Letras Galegas, que, bueno, en su momento, pues, nos causó una gran alegría que se le dedicara a Carlos Casares, que además tampoco hay muchos casos, y no es que una persona que no hace demasiado tiempo que falleció, pues, se le dedique el Días Letras Galegas. Sí, non sempre é así, ou casi nunca é así, como ben dis, non? Pero eu creo que foi importante que se dedicara a Carlos, e sobre todo que hai algo, é dicir, a memoria de Carlos lle axuda o Día das Letras Galegas, pero o feito de que se lle dedique a Carlos o Día das Letras tamén lle axuda o Día das Letras. Este non é calquera Día das Letras, un Día das Letras dedicado a Carlos Casares non é calquera Día das Letras. Claro, exactamente, además no hay que olvidar que a quien se dedica el Día de las Letras Galegas es decidido por la propia Real Academia Galega, sí, del cual formaba parte de forma entusiasta Carlos Casares. Sí, claro, e tanto que formou parte, e tanto que traballou ali.
Claro, exactamente, una institución a la que tenía un gran cariño y que obviamente es, como dice el refrán castizo, es de bien nacido ser agradecido, con lo cual supongo que la academia pesó mucho, ya no solamente la valía intelectual de Carlos, sino su enorme aportación a la casa, ¿no? Eu non formo parte da Academia Galega, si de outra, pero non desa, non da Academia Galega. Eu creo que foi pouco discutido de Carlos, que había un consenso xeralizado, excepto entre un núcleo mínimo que todo lle vai parecer mal sempre. Non sabes moi ben que lle vai parecer ben, si te lle vai parecer mal, tamén te parece mal, sí, pero a ver, iso forma parte xa casi. En fin, non quero poñer un adxetivo que despois me arrepinto. Muy bien, Ramón, pues muchísima suerte en el acto de mañana, en el que, bueno, pues efectivamente trataremos también, bueno, no estaremos allí presentes. Eso espero. Y aportando efectivamente nuestro pequeño granito de arena, pues hemos querido efectivamente participar en él. Pues nada, Ramón, pues muchísimas gracias, ya digo, mucha suerte mañana y bueno, pues un placer tenerte aquí. Gracias a ti, gracias a todos vos. Bien, amigos, hasta aquí la edición de Hoy La Voz Responde, esperemos que les haya gustado. Y la próxima semana más, aquí en División de Ferrol, en La Voz Responde.